Boas, son Blas García, alcalde de Ames, e vou a dar resposta ás preguntas dos oíntes e das oíntes de Radio Líder. Como che gustaría que te lembrasen? Pois como unha persoa humilde e traballadora. Un lugar fora de Galicia onde che gustaría vivir? É que non me planteo vivir fora de Galicia. Me gusta moito dentro de Galicia, me gusta a Coruña, sería unha cidade que non me importaría vivir, e fora de Galicia nunca me plantexei vivir en outro lado. Cal é o teu maior desexo? Está complicado. O meu maior desexo é, persoalmente, pois que a miña familia, sobre todo os meus fillos e a miña parella, lle vaia o mellor posible na vida, e políticamente, pois que Ames siga tendo o desenrolo e o desenvolvemento que ten agora mesmo. Se non te dedicaras á túa profesión, a que che gustaría dedicarte? Bueno, a miña profesión é, porque seguramente moita xente non o sabe, a miña profesión é vinculado ao mundo da publicidade, diseño gráfico e organización de eventos, co cal é o que me gusta facer, e cando acabe a miña trayectoria política, pois espero poder seguila realizando, que ademais me gusta moito. Terei que actualizarme un pouco porque levo anos sin facela e perdínme xa algunhas cousas. Tes algunha tatuaxe ou piercing? Non. Son contrario ás tatuaxes totalmente, e piercing nunca se me dou. A cousa máis moderna que tuve foi cando era moito máis novo, que se levaban as coletillas así, non tipo Pablo Iglesias, sino máis pequena, e tuve unha coletilla no pelo, pero non, son antitatuaxes.